Vou falar un pouco eu como representante do Atletismo Arenteiro e do Corpor Arenteiro Trail, que me acompañan dous integrantes, Janeiro e Ramón, que é o noso presidente do Atletismo Arenteiro. Darlle as gracias, como non, ao Concello do Carballiño, neste caso a súa representante de Concelleira de Deportes, a Silvia, porque, bueno, nós colaboramos co Concello, eles son os organizadores e nós colaboramos e sempre, bueno, que estamos agradecidos por contar conosco e sempre saben que teñen a nosa axuda aí porque faga falta. Nada máis, a verdade é que explicache moi ben xa casi todo, pouco me queda para explicar, pero, bueno, técnicamente vou falar, bueno, a carreira do Arenteiro xa la van 13 edicións, que non lo diría, Ramón? Xa non, moitas edicións, bueno, aí estamos, é unha carreira emblemática xa das festas estas tan bonitas que temos agora, que é o Nadal. Contaremos co alrededor dos 500 participantes, sigue tendo un